Unhas 6 minutos do mediodía de seguida abordaremos este fenómeno porque de feito falaremos cun testigo deste avistamento, pero Alba, atópaste aí en Laxe, a Coruña, porque hoxe tamén queremos falar, bueno, pois da loita que levan tendo, non, pois moitas persoas, hai moitos ríos galegos contra un invasor, non? Quen, Alba? Así é, compañeira, contra o bisón americano, pois que é un depredador e pois que está acabando ca fauna autóctona daqui de Galicia. Teño por aquí a Luís, ele é axente medioambiental e hoxe vainos a amosar esta gaiola. Luís, que tal, bo día? Bo día. Contanos, para que é esta gaiola? Pois esta é unha gaiola que usamos habitualmente para acoller o bisón americano. Podenos explicar un pouquiño o funcionamento, porque te axudo a agarrala por aquí? Sí, pois nada, esta é unha gaiola que ten unha porta que lle poñemos aquí o cebo, en este caso o peixe, porque o peixe lle cheira, entón atrae o bisón. E cando vai a comelo, pois pisa aquí e actívase a trampa e pecha a porta. E queda pechado nela. É unha gaiola que non queda atrapado, digamos, o bisón, pero despois, cando o capturades, que o que hai que facer con eles? O levamos ao Centro de Recuperación de Fauna Salvaxe e ali, claro, hai que quitalo, é un animal que hai que quitar do medio natural porque non é propio de aquí e eso fai moito dano á fauna autóctona. Atopámonos aquí nesta lagoa de Traba, é unha zona na que solen estar eles, ou por que estades hoxe poñendo aquí esta gaiola? Aquí tivemos un aviso dun ornitólogo local que nos deu aviso de que viu un bisón aquí e que non vía patos hai uns días na lagoa que está aquí ao carón. É un animal moi depredador, non? É un animal depredador que tanto como peixe, aves, calquera animal pequeno, ata un can pequeno incluso pode comer e ataca todo o que lle ten acceso. Dicíasme antes, claro, esta é unha gaiola, pode entrar calqueira animal, ti agora vas a poñer aí, pero tes que vir a revisar se efectivamente cae unha trampa, non? Claro, temos que revisar todos os días, porque aquí pode caer tamén, por exemplo, a lontra, que tamén temos lontra aquí. Pois, se queres, Luís vai poñer a trampa, compañeiros, deixábamos aí a Luís, que vai poñer esa gaiola, esa trampa para os bisóns americanos. Pois 1:09 do mediodía e deixamos a Luís colocando esa gaiola para o bisón. Xa temos por aquí a Xiana Albor. Que tal, Xiana? Moi bons días. Moi bons días, Rocío. Bueno, por que tan perigoso un depredador, dicía aí Luís, o bisón para o noso ecosistema? O bisón americano, principalmente, pola voraz do seu apetito, pode comer de todo, desde peixes ata ovos, ata anfibios, pero tamén aves acuáticas. De feito, é un gran problema para o corvo mariño cristado. E, ademais, tamén afecta aos hábitats propios que temos como competidor de especies semellantes a él. Entón, finalmente, o máis importante é vector de enfermidades. Ajá. Que pode chegar a ser un problema para os nosos. O bisón americano, que claro, non hai que confundir coa alondra, ¿no? Porque son animais, víamos fotografías esta mañá, pois aparentemente idénticos, non? Parécense moito, Rocío, porque son mustélidos, forman parte do mesmo grupo animal e, ademais, gustan dos mesmos hábitats e das mesmas costumes, digamos, tróficas. Entón, é verdade que sí que os podemos chegar a confundir, pero hai unhas diferenzas que nos poden axudar a distinguilos con moita sinxeleza. Pois a ver se, porque temos ademais preparado, compañeiros, o temos por aí, pois un grafismo onde podemos ir comentando, efectivamente, Xiana, as diferencias entre estes dous animais, un considerado un depredador, un invasor, no caso da alondra, bueno, unha boa nova, non, para o ecosistema e o feito de telos, non? Desde logo, porque de feito, Rocío, as londras estivemos a piques de perdelas en Galicia e en toda a España, a Península Ibérica, e por sorte recuperamos as súas poboacións, así que é unha boa nova ter máis londras. Aquí un poquinho as diferenzas. A lontra é máis grande, máis robusta, de feito ten unha cabeza bastante grande e aplanada comparado co bisón americano. Estamos falando que unha lontra pode chegar aos 6 kilogramos de peso, un bisón, especialmente os galegos, que son pequeniños, o bisón americano, está no 1 kilogramo máis ou menos de peso. A alondra ten esta manchiña que lle comeza debaixo das fosas nasais e lle chega a casa ata baixo do peito, branquiña suxa. En cambio, o bisón ten só unha pequeniña mancha branca aquí como se bebera un poquinho de leite, se manchara e non sempre aparece. Nadando, Rocío, unha cousa moi bonita de ver. Se temos a sorte de ver unha lontra nadando, vai semellar un canciño ou un bebé, un neno cando está nadando ao canciño, só saca
a cabeza fora da auga. En cambio, o bisón americano semella case como un monstruíño do lago Ness e véselle todo. E despois, o bisón americano é moito máis activo, digamos, máis vital que a lontra, que é un pouquiño máis preguizoñenta. Por que deixamos de ver a Londra nun momento dado? Que dicías, Xiana? Pois mira, foi por unha persecución que se comezou a cazar coa idea errónea de que lle afecta as poboacións de peixe, a contaminación e a perda de hábitat. De novo, o cambio climático non tivo nada que ver, así que non hai excusa. E por outra banda, por que temos bisón americano na noso territorio? Pois principalmente polos escapes que se produciron das granxas peleteiras, e isto acontece, o bisón americano é da América do Norte e agora é unha especie invasora en moitos países do mundo e sempre apareceu por escapes, fugas de granxas peleteiras. E aquí hai que berrar moito porque algúns, pensando que facían ben, abrían as granxas e soltaban estes bisóns americanos sen saber que ia desprazar aos nosos bisóns europeos as lontras e que iba a acabar con especies mesmo como o caranguexo de río europeo. E tamén o furacán Hortensia, por exemplo, en Galicia, no río Mero, foi unha das causas dun escape moi grande de bisóns americanos, porque Galicia é a comunidade autónoma de España con máis granxas peleteiras de bisón. Pois tras esta explicación, Xiana, entendemos perfectamente, non como a Luís e outras persoas, pois en pro de salvar o noso ecosistema, pois colocan esas gaiolas. Moitas grazas, Xiana, un día máis por estar aquí connosco no Termómetro.